Cando baixaba o mar era cando te tiñas que empezar a moverte a traballar. Traballaban as algas tamén, pero traballaba moita xente, O gamote había que cargala no trator, e os fucos tamén. A outra había que cargala no camión, pero collela en sacos. Entón, para cargalos había ou unha muller grande, como a mí, ou un señor dos que iban poucos, para levantar o saco da alga, e despois todos en caravana, e uns para outros, hasta chegar ao sitio do camión. Iso como facíamos. Así che era a nosa voluntad. Por exemplo, a Riza era a que dicían que iba para a penicilina. Dicíase. Nosotros non sabemos porque non estudiábamos daquela, miña filla. Solo traballábamos. Éramos máis mulleres. Eles éramos atrevidas, Ningunha sabía nadar. E ao mellor vir a ola e suspenderte un pouco, para respirar un pouco, e aguantar o saco, que non che levara. Erache moi duro, Sumergerte e volverte a levantar. Ai, que discutíamos moito, discutíamos e riñía cas mulleres, porque mandaban máis as mulleres que a mí. E a responsable era eu, caramba. Entón, a ver que carallo faz, móvete. Iso era o noso temperamento. Sí, que te obligaba a ceder. Ai, rir, de verdade. Sí, esa non preguntaría aos meus fillos como facían. Sí, era verdade. Había que traballar. Era para a terra. Te poñíase aí en montón, ou levábase para a terra como os tiercos das vacas. Riza, que era a primeira que collíamos, non pesa nada. Este era o que facíamos os sacos. Ainda hai outra, pero non a vexo por aí. Hai outra. Eu botámoslle a culpa a todo o mundo, eso non pregunta por aí, a xente como a min. Desde que houve o chapapote desapareceu moitas cousiñas. Moitas. Esas ervas que había no fondo do mar, que tan bonitas, pues, tamén dicen que desapareceron por algo. Non sei. Isto estaba cheo dun lado e outro, Dixera eu que sacara esa fotografía que había cabalos e mulleres e homes aí peleando para coller máis cestos ou máis cargas. Pero acabouse. Eu, de 12 anos, empecé a vender a Vila Nova. Cando vendía o rulero e cando nos chegaba ao noso tope dicíamos mío. Chamábamos Angelita, que peixe. Moxe non, que estou surtida. O congrio e o pulpo é o que cadrara. É o que tardaron. Esas eran lanchas pequenas. As de Burela eran barcos grandes. Non, moi grandes non eran. Non era moi grande. Non, eran máis pequenas, tamén había pequenas. Había pequenas que a venta de pola tarde, pero a venta de pola mañá eran os barcos grandes que salían todos os días e entraban en Burela. Ai, sí, E víos tamén do Gran Sol. Os do Gran Sol tiñamosles que pedir por clemencia que nos deran unha pouca de merluza. Bota contas, tanto para o peixe, algo para o coche, nin iba, nin vai, nin ven. Todo era ganante. Todo era ganante. Todo era ganante. Así que como non había facer?
Traballar había que traballar como moito. unha perra. Dicía un home de Foz, as bicicletas non andan cunha roda, que andan con dúas. E despois botábamos todo de memoria. Ai, de memoria, As todo contas, era de memoria. todo de memoria. E arriba deuse cun burro que tiña, e a pelola con outra burra que tiña miña, que non valía un ral. Deixei a pelola, dixo eu, has de cansar, darlle paus. O noso era moi bon e moi fino, e por desgracia morreu electrocutado. Ai, O meu cable na cuadra e lo vai. E a Ras. rabo. E mira, isto todo, botaban os aparellos. Ai, Todo sí, este sí. jardín, Todo, estaba todo, hecho todo, dos aparellos. por abaixo, por E aí. nosotros daquela, como se lavaba todo a mão, viñamos botar aquí roupa ao clarío. As redes todas as botaban por aquí. As redes, botábanos por aquí, por aquí, por aquí, por aquí. E despois as redes, en frente da nosa casa o palleiro do burro, no solar ese que é de Teodorito ora, tiñamos o palleiro, para coller a palla para o animal, antes nin te denunciaban que tuveras de tudo, nada, era distinto da hora. Agora non se pode mover un. Nada, non se pode. Desde os oficios xa te joroban. Xa te joroban. Pero Xa te antes joroban. nada, Nada. nada de nada. Nada de Éramos nada. moi unidas. Íbamos á casa destas, íbamos á casa das outras. Cambiou a vida, como cambiou. Cambiou para ben. E Pero cambiou. bueno. Se fora para mal, se cambiara para mal ou cambiou para ben, habíamos de fixar máis disso. Pero, en Así fin, que a vida é así. a vida. A vida dache moitas Dache voltas. moitas voltas. La vida es un tango y la muerte un paso doble. Iso digo yo. La vida es un tango y la muerte un paso doble. E dizo da gallega, a cabeciña non para, tenche boa razón. Dizo da gallega, a cabeciña non para. E ten razón. Pois empecé xa a fábrica aos 15 anos. Traballei no Bonito, traballei no Chicharrón, traballei na Anchoa, e depois dos que o facían levaban a pão ás mesas, a nosotros metíamos nas latas, empacábamos. Eu traballei na de Damián, pero moito máis nova que ela. Empecé despois, moito despois, con 14 anos empecé. Entonces era tan pequena, tan pícara, e cando viñan os inspectores, escondíanos o profesor, o encargado. Anda que entonces non se sabía que había que asegurar a xente, porque éramos así tan, non nos enseñaban a outra cousa, mas que a non saber. Había que traballar. Eu levantaba ás veces ás 5 da mañá para quitarlo do suelo. E logo salíamos ás 8 da tarde da fábrica, e nin pelucaría ni nada, ibas para o Bahía, para a pista do Bahía. Todo contente, non había cansancio, non había nada. E a mí ir á fábrica gustaba. Tamén a mí me gusta ir á fábrica. E de noite, cando viñamos, xogábamos un pouco aí á corda, antes de xerura, e viñamos todas maquilladas. Labios pintados. Jugábamos a corda antes de entrar pola tarde. Na carretera. Eu traía a bicicleta cunha flor. Sí, de verdade. Pois íbamos para dentro, traballar. O fala mariñeira ten as súas características que se vanse dando a medida que se vai transcurrindo o tempo, en función dos oficios, en función dos tipos das persoas que van neses barcos ou que están en terra. Na vida cotiá aquí, nesta zona, os mariñeiros falan igual no mar que fora. Suben no coche e dicen, onde te levo? Pon proa a tal sitio. Aquí ainda vai ver o mar. Dice, vou ver o mar, e vai alá a punta aquela e mira como fai o mar naquela pena ali, si chapotea dun xeito ou do outro, sabe se o mar vai estar peor ou mellor. Eu creo que todos os que nacemos na beira do mar, se xamos escritores ou non, influímos. Se me falta o mar, evidentemente falta algo. A parte de que o mar sexa
de a cousas boas e malas tamén, non? Porque, aínda que a culpa non ten el, o home é o que se meteu no mar. E o mar, por suposto, está sempre presente en min. Quen non escribe poesía pode ser un gran poeta tamén, porque a poesía é unha forma de entender a vida, de entender o mundo. O oficio este é o mellor oficio que hai hoxe neste mundo. A miña vida no mar foi moi agradable, se queres, moi agradable. Foi moi agradable porque sempre me gustou. A miña cousa que non se me olvida nunca, xa eu expliquei outro día, esta non se me olvida nunca, porque iso afogouse un home, andando ao mar. Tuvo un fallo, pasou por encima do aparello, iba para o rancho e caeu ao mar. E ese foi o disgusto máis grande da minha vida. E non se me olvide nunca. Vou ao cementerio e o primeiro Padre Nuestro é para ele. Diante do meu pai e de minha mãe. Pero o primeiro Padre Nuestro é para ele. Sempre vou ali. Bueno, pois agora mesmo estou cosendo unha avería que se fixo, unha avería da rede que se suele facer moito, e entón hai que preparala para cosela, para poñela como estaba antes, facendo malla a malla. Isto, Lupe dedicouse moito a isto. Isto chamase afeitar, chamámoslle nosotros afeitar. O coser é o mismo, solamente que antes rompíamos a rede e tíamos unha rede sola. Botábamos lá encima do muelle e xa podía cantar o sol, xa podía chover, xa podía fazer frío, que había que cosela ali. Salín da escueliña directa, sin vacacións nin nada, a traballar. Mentres vive, agradecerei a meu pai para onde me mandou. Hai moitas cousas que aprender no aparello. Para ser redera, hai moitas cousas que aprender. Non é coser este aparello solo. Hai que saber, para non quedarte sin traballo, hai que saber facer nases, hai que saber facer trasmallos, miños, volantes, volantillas, de todo. Que empecé no ano 63, acórdame perfectamente, cando mataron a Kennedy, que estaba escoitando na radio, e estaba cosendo no aparello. Outras iban á fábrica, pero miña nai, como iba á fábrica, non quixo que eu fora á fábrica. Dixo que non quería que a súa filla estuvera na fábrica, porque sabía o que era, mollada. A súa filla mollarse. Non. E eu tamén me mollei no aparello despois. Pero ela, como iso non o sabía, pois... En fin. Que é unha experiencia bonita, volvería a empezar. Digo a verdade. Para min. E nos anos 40 Foz era o primeiro porto pesquero da provincia de Lugo, e de cabotaje, era o primeiro. E no ano 36 os mariñeiros pedía que se fixese un porto fora de ría, non? Porque dicía que se non era así, nunca Foz sería un porto tal, non? Acabou por non poder entrar os barcos, de feito, empezaron a desaparecer os barcos de aquí, desapareceron ou a marcharse a outros puertos, porque aquí non podían entrar. Esta era a tripulación do Gavilán del Mar, que era un dos barcos senlleiros de Foz, un dos que máis pescaban, digamos, non? A Xica, que foi a pescantina máis carismática de Foz. Isto está basado nas empresas de Damián López, non? Si, recordo perfectamente, si. Recordo, si, era un reportaje das empresas, si, porque Damián López era moi fuerte daquela,
tiña serradoiros, tiña barcos, tiña un barco que se chama Sofía, outra dela, que eran os nomes das fillas, e claro, pero hai moitos anos deso, era un chaval. Un día miña nai díxome: o amor é unha sardiña en lata. Un día miña nai díxome: o amor é unha obra de arte en lata. Filla, sabes de onde ves? Ves dun viveiro de mexilóns en lata, detrás da fábrica, onde podrecen as cunchas e as caixas de peixe. Un fedor imposible, un azul que non vale. De ali ves. Ah, dixen eu, entón son a filla do mar. Non, eres a filla dun día de descanso. Ah, dixen eu, son a filla da hora do bocadillo. Si, detrás, entre as cousas que non valen. O mar de Foz, amiga, é o mar dos mariñeiros. Ten camiños de gozo e camiños tristeiros. Eu a navegar. Ó mar de Foz, amiga, de rosalés floridos, polo que navegan os versos máis velidos, eu a navegar. Eu vin en Foz a cada un co seu afán traballando arreo para ganar o pan. Que le dice meu amor? Ver como cunde a labor. O mar de Foz, amiga das escumas, come rosas e as ondas enamoradas a cantar presurosas e o navegar. Mariñeira, ti has de ser do meu corazón redeira. Dime que sí, mariñeira, dime que sí.
que ti será la redeira que me cosa as miñas penas. Dime que sí, mariñeira, dime que sí. O mar de Foz amiga de gaivotas e navíos, leva por mareas os sonos máis enguidos. Unha noite de inverno das baixas cunas tentou o demo de tisuras por amor dunha rapaza máis festexeira que as flores que nacen na primavera. E petando coa moca, dando a taruxos, cheguei a Margarita, brinquei o río e seguín cara adiante e seguí ao frío. Vosas doces soedades no meu corazón van, terras humildes de Fondós e de Marzán, onde as redes mariñeiras a enxugar están, no medio das medas e dos medeiros do pan. Foz érguese fermosa como unha canción, nos beizos a cantiga, na má o timón. Para loitar co mar e para abrir o terrón, fai falla ser valente e compre corazón. O roxo das algas é como o do cadabel. Povos senlleiros, de espírito sempre inxel. Si vos asentais na terra, o mar é vos fidel. Mais, cabei.